Colleita de leitugas completamente estragada e perdida por mor das fortes chuvias dos últimos temporais que levamos encadeando. E gran proba diso é, Alberto, aínda o teu invernadoiro que está completamente enchoupado, impresiona. Sí, é a mitad do invernadoiro que son 24.000 lechugas. Tuve suerte porque a outra mitad xa tuvera... Pois a semana antes acabara de recollela toda. A perda económica en venta de mercado pois son 9.000 euros, se recollera todas, claro. Alberto, como te vas recuperar desta perda? Porque é moito diñeiro. Bueno, pois isto recuperar seguindo traballando, como sempre. A ver se a letra pequena do seguro non di que non. Porque isto queda esta arenilla dentro, esta despois ao cerrar xa eso queda dentro e acaba perde todo para o mercado xa non vale, nin para o mercado nin para nada. A parte que a humedade que ten no suelo acaba collendo botritis por aquí e acaba pudrindo, sí. Este é o río Umia, o que pasa pola parte de abaixo do invernadeiro. Creo que son 15 metros ou 20 metros ou así. Vai cheiño hoxe xa. Sí. Pois aquí na parte de abaixo eu creo que chegaría a máis de 1 metro. Pois chegará un momento que habrá que plantar solamente no verano, porque no inverno hasta que o seguro diga un día, mira, non compensa. Porque aquí ata chegar un momento que dixa que non compensa no inverno, porque a mellor vai subir todos os anos. Agora cada vez é máis habitual, porque, bueno, polo que din os vellos, antes o río pois limpiábase, agora pois o río xa non se limpia, xa hai moitos anos que se deixou, antes había areneras que sacaban a rea do río, agora caen os árboles, non se quitan, pois xa non se saca a area do río, de feito, falase dos incendios que os lumes hai nos que pagar no inverno, pois os ríos tamén hai que limpiálos no verano.